A actuación heroica dun pai en Ribeira evitou o que puido ser unha traxedia. Unha chamada ao 112 alertou dun incendio nunha vivenda no lugar da Mámoa, na parroquia de Carreira, coa posibilidade de xente atrapada no seu interior. Á chegada dos equipos de emerxencia, estes atopáronse con todos os ocupantes da vivenda, unha parella e os seus 2 fillos menores, un deles un bebé, xa a salvo. Coa axuda dunha escaleira de man, o propietario da casa xa os evacuara da azotea, onde se refuxiaran escapando do lume e o fume. Cando chegamos ali, por sorte, xa o mesmo propietario da vivenda evacuara a súa familia, que se trataba de 2 fillos menores e da súa muller. Evacuando, estaba na planta superior, na azotea, e a través dunha escaleira de man del. Os 4 ocupantes da vivenda foron trasladados ao Centro de Saúde de Ribeira para seren examinados, posto que inhalaron gran cantidade de fume. Tras constatar que se atopaban en bo estado, puideron regresar á súa vivenda, despois de finalizar os labores de ventilación. Sí, aparentemente estaban ben, pero nós evidentemente nestos casos, cando hai posibles inhalacións de fume dun incendio, como sabemos é moi tóxico, por suposto recomendamos a eles, como así o fixeron finalmente, que acudiran a un centro de saúde para facerse un chequeo tanto a muller como os menores. O lume orixinouse ao parecer na planta baixa e estendeuse con virulencia por toda a vivenda, polo que os traballos de extinción prolongáronse durante máis de 3 horas. Ademais dos bombeiros de Ribeira e Boiro, participaron no operativo efectivos do Gaén de Ribeira e dos corpos da Policía Local e Nacional.